Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. O programa comeza, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo de Televisión, tamén, por suposto, os que o fan a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. A de hoxe chega a ser unha xornada de reaccións á decisión do FROB de aplicar quitas do 43% de media para os titulares de participacións preferentes de Nova Galicia Banco. Os afectados protestaban o sábado en Silleda, onde o PP celebraba o seu congreso provincial, e hoxe outro grupo deles obregou a suspender os plenos municipais que se celebraban en Salvaterra, As Neves e Gondomar. Hoxe imos falar da situación destas familias, tamén das mobilizacións que se están a levar a cabo por parte destes afectados polas preferentes e por parte tamén de outros colectivos, como pode ser a plataforma de afectados pola hipoteca. Estás a falar moito estes días dos escraches, as protestas ante os domicilios de políticos, que se poden xeralizar tendo en conta o mal que o está a pasar tantísima xente. Todo isto nunha xornada na que, por suposto, se segue a falar, segue a ser noticia ese asunto dos seres fraudulentos financiados pola Xunta de Andalucía, en a que se segue a falar, faltaría máis, do rescate a Chipre, que finalmente, despois de tantas especulacións, protexe os pequenos aforradores. Son asuntos dos que falamos hoxe cos nosos convidados, o xornalista José Castro. Que tal, Pepe? Hola, Benvido un día máis. O sindicalista Xa María Castro. Hola, Xa María, benvido un día máis a Faladoiro, e o abogado Daniel Neira. Hola, Daniel. Benvido tamén. Bueno, imos empezar. O voceiro nacional do BNG, Xavier Vence, cree que o presidente da Xunta ten que dimitir tras a quita imposta aos titulares de participacións preferentes. Di Vence que é a agresión máis inxusta das últimas décadas aos pequenos aforradores, e imposta tamén o aforro galego. É unha das valoracións, das moitas valoracións que escoitábamos hoxe tras esa decisión do FROB. O voceiro do PP no Parlamento galego, que tamén falaba deste asunto, cree que quizáis en Europa non se ten constancia da moitísima xente que se viu afectada pola mala comercialización destes produtos financeiros, pero di Pedro Puy tamén que ninguén pode tomar a xustiza pola man. Bueno, temos falado deste asunto moitísimas veces neste programa, nesta mesa, moitas veces con Pepe, antes de saberse que esta xente perdería tantos cartos, non, Pepe? A túa impresión hoxe, despois das últimas noticias que fomos coñecendo, cal é deste asunto? Pois a miña impresión é que este episodio das preferentes é o último eslabón dunha cadea de erros de xestión do sistema financiero español. Un auténtico desastre que o día de mañán, dentro de unhas cuantas lunas, cando os historiadores e os analistas evalúen este período, vanse botar as mans á cabeza, porque realmente é un auténtico desastre. Ti apuntabas a hora de que Xavier Vence, o noso amigo Xavier Vence, que coincidimos con ele en moitas tertulias, pedía a dimisión do presidente Feijóo. Eu digo que non hai que pedir a dimisión do presidente Feijóo, ou non só a do presidente Feijóo, senón que habría que pedir que reportaran ante a sociedade, probablemente ante a xusticia, o anterior gobernador do Banco de España, es decir, os controladores, que fallaron os supervisores, estrepitosamente, que fallaron estrepitosamente, a Comisión Nacional do Mercado de Valores e, por suposto, todos os xestores deste produto, que nunca debeu comercializarse a particulares e nunca debeu comercializarse en sucursales bancarias. Entón, é un auténtico desastre do que son culpables todos os que estuveron no goberno. O goberno Zapatero, que tuvo dúas legislaturas, 2004 a 2011, casi 2012, non fixo absolutamente nada porque se deixaran de comercializar estes produtos. Nas sucursais, a xentes particulares que non tiñan idea do que estaban mercando. E aquí en Galicia tivemos tamén un goberno bipartito do que foi membro e xente do Bloque, que agora lo que é voceiro Xavier Vence, e tampouco fixeron absolutamente nada por paralizar esta comercialización. De modo que o que este sin pecado, que tira a primeira pedra, como día o Evanxeo. Non sei se concordades con Pepe, Daniel e Xa María. A ver, Daniel. Sí, yo plenamente, en los dos aspectos básicos. Uno, en el factor del engaño que ha sufrido la gente que ha comprado ese producto. Está claro que la gente ha sido engañada, no tenía la información necesaria para discernir si ese producto le interesaba o no, si lo quería o no. Por lo menos un porcentaje muy elevado de ellos, en los pequeños ahorradores, en los particulares. Y la segunda apreciación que coincido plenamente es que se denota un fallo en los mecanismos de control financieros de forma exagerada, que traerá pues, unas consecuencias tarde o temprano, ¿no? En relación con pedir responsabilidades a los actuales gestores políticos, podemos llamarlos así,
Pues bueno, evidentemente esto es una concatenación de errores y responsables pues yo creo que son todos. De lo que se trata ahora es de ser capaces de buscar los mecanismos de reintegro máis apropiados e que a gente se vea lo menos afectado posible, ¿no? A ver, Xamaría. Sí, bueno, eu coincido con que toda unha cadea de erros e despropósitos, a mí me parece que se intentou pois algo que se convertiu en caer unha hipertrofia do sistema financeiro a calquer costa e coa oferta, en este caso, pois dunhos produtos que non se decía claramente o que eran. A xente iba coa idea do aforro e depois resulta que é unha inversión. E había unha opacidade que, a meu xuicio, aínda continúa agora. O sistema de arbitraxe, que podía ser un sistema bo, eu creo que tamén estuvo presidido por unha falta de claridade, non? Falta de claridade sobre quenes teñen que encontrarse, sobre quenes van a ser os árbitros, etcétera, etcétera, etcétera. O que dá un pouco a sensación, non me atrevo a decirlo, pero que se opera con algo de amiguismo e de favoritismo. Non sei se o hai ou non, pero como hai esa opacidade, pois a xente tende a velo así, non? E en canto a responsabilidades, indudablemente, as teñen os reguladores, os de aquí, e incluso, se me apura, os da Unión Europea, ainda que como quedan máis lonxe, pois é verdad que os de aquí pois, son os que teñen máis responsabilidade, os gobernantes en todos os casos, e a diferencia que hai cos gobernantes que están agora, é que os de agora pois, poden ter responsabilidades pasadas e son en todo caso os que teñen que actuar agora pois tratando de traballar pois cara a unha solución, xa non digo satisfactoria, no? Pero o menos mala para todos. E digo para todos porque moitas cousas, incluso, se non apagan as que están as vítimas en primeiro plano, pois o vai a pagar os contribuintes, claro. E en cambio, que les quedan a salvo, pois foron os que fixeron os desperfectos. Eu creo que o que non vale, desde o meu punto de vista, é que se escuden na Comunidade Europea. É certo que isto ven imposto por Europa, non? Pero a responsabilidade está aquí, porque a comercialización indebida destes produtos fixose aquí, e fixose ca anuencia, co visto bo de todas as autoridades políticas que estaban gobernando en aquel momento. E, por suposto, ca inhibición total do supervisor, é dicir, do Banco de España. O Banco de España, tendo en conta que o produto é legal, o produto é válido, é comercializable, o Banco de España tiña que supervisar a quen se comercializaba este produto. E non a xubilados ou a xente que non ten idea de economía, non sabe o que merca, e que engañaron vilmente en algunhas institucións financieras. Por suposto, o problema non é só de Nova Galicia, o problema é xeral de todo o Estado, non? Pasa que aquí estamos vivindo en primeira persona dunha forma moi especial porque afecta a xentes coñecidas. En todo caso, falaba Xamaría do sistema da arbitraxe, do que xa se beneficiaron ao redor, algo menos, creo que de 15.000 persoas, moi lonxe aínda dos afectados que hai en Galicia, non? Ao redor duns 60.000, se non me equivoco. Bueno, a Daniel, que lle parece ese sistema? Porque dicía Xamaría que o mellor faltou un pouco de transparencia, o que tiña esa sensación. Sí, pero... es cierto que desde que se inició el procedimiento sí fuimos teniendo flashes de lo que significaban las preferentes. Yo creo que aún hoy en día es difícilmente una persona que no esté habituada a conceptos de la trama de la ingeniería financiera es capaz de acercarse tranquilamente para emitir un juicio válido en relación a lo que es realmente una preferente, ¿no? Si tenemos un concepto vago del significado. Con el arbitraje pasa una cosa parecida, posiblemente, ¿no? El arbitraje, el concepto en estos momentos está vinculado a la aceptación por parte, en este caso de Nova Caixa Galicia, o la entidad financiera, de dar una especie de visto bueno en relación con el acercamiento o la búsqueda de una solución entre las dos partes. Está de alguna manera, no sé si decir presos, pero sí vinculada ese paso en relación con la entidad financiera y el particular. Por tanto, ha habido una serie de expedientes que se han dado trámite, se ha procedido al arbitraje y a buscar una solución conjunta, a la cual se llevan a acuerdo entre las partes, y otras que todavía están pues, a la espera, podemos decirle, ¿no? Sí parece que vai lento, parece, non sei se... Claro, es decir, yo creo que esos tiempos los van marcando también las entidades financieras en función pues, de una serie de factores que se nos pueden escapar, pues, desde la disponibilidad, desde la oportunidad, desde el tiempo en el cual se está gestando la solución, porque hay que tener en cuenta que también es una cantidad muy importante de dinero de la que se está hablando, ¿no?
Entonces, todos esos factores están encima de la mesa y también los gestores financieros irán calculando los pasos que tienen que dar, ¿no? Si es cierto que en el momento que esa opción depende de una persona, pues esa persona tiene la opción, la discrecionalidad de decir, pues, tu expediente sí, tu expediente no. Ahí es donde a lo mejor José María hacía referencia de que pueden entrar factores de amiguismo o de conocimiento. Yo también lo desconozco y no tengo ningún dato objetivo para decir que eso se haya producido así, ¿no? Pero cabe la posibilidad porque el procedimiento entra esa posibilidad. La otra opción que le quedaría a los preferentes, evidentemente, es la vía judicial. La semana pasada hemos conocido una sentencia en donde se reconocía que, de alguna manera, las entidades financieras, a la hora de iniciar el procedimiento de la contratación del servicio o del producto, pues no estaba en la situación financiera o en la situación de solvencia adecuada, o que se le engañó al particular en relación con la solvencia de esa entidad en concreto, ¿no? Con lo cual, la vía judicial es una vía lenta, evidentemente, pero siempre es una vía que le queda, o que les va a quedar, yo creo que es una de las pocas que les queda a los que todavía hoy no tienen una solución, ¿no? El arbitraje irá poco a poco, irá dependiendo un poquito de las entidades financieras. Bueno, non lles queda moita solución e moitas desas familias están en situación desesperada e vémolo, non? Vémolo nas súas movilizacións e vémolo nas súas actitudes, non? Que hai xente que está, pois eso, francamente desesperada en moitísimos casos. Que é normal porque, vamos a ver, é un particular. Imaginadevos unha parella de xubilados ou cerca da xubilación, de xente maior, que na súa vida confiou na súa entidade financiera e tiña unha cartilla con aforros ou a prazo ou a vista, e de pronto encontrase con este panorama. Encontrase frente ao sistema. O sistema é todo o aparato do Estado contra o cal ten que demostrar a súa inocencia. Isto é terrible, non? Estamos falando, claro, non só mellor desde a nosa posición non lle damos moita importancia a 6.000, 10.000 euros ou 15.000 euros. Pero que para moita xente, estos son os recursos de toda a súa vida. Entón ten que estar realmente indignada. E ten que estar moito máis indignada cando o xoves pasado, víspera de que o Goberno Central aprobara a quita das preferentes, soubemos, saiu publicado na prensa, que os antigos xestores de Caja Madrid leváronse cerca de 70 millóns de euros non en xubilacións ou en retribucións despois que se marcharan, senón en bonos engadidos ao soldo que estaban cobrando ali. O señor Blesa, que naquel momento era o presidente desde 2007 a 2010, levouse 12 e pico millóns de euros. O señor Rato, polo 2010, levouse 2 e pico millóns de euros. E isto indigna a xente, porque os que suscribiron preferentes de Caja Madrid perderono todo, e os accionistas perderono todo. E esta xente, que son os auténticos responsables da desfeita desta entidade, resulta que se marchan de rositas con estos emolumentos escandalosos, non? Toda a xente ten que estar indignada, Susana. Sí, aí hai un desequilibrio total, vamos, entre quenes se beneficiaron claramente e quenes son os perxudicados, uns máis que outros, porque, como digo, moitas veces, pois non todo o mundo era tan ignorante de aquelo que suscribía, eso está claro, pero sempre hai que tender a decir, se nos vamos a facer a oferta ao público en xeral, pero tanto traballo costa explicar en un folio ou un par de folios o fundamental que ten que coñecer a xente, incluso os propios peligros estos que había que poñer que pode suceder. E, en cambio, eso non, e, en cambio, lle obrigas a firmar un escrito de, non sei se era de 20 folios ou do que fora, que non entenden nada, non? É a letra pequena que ninguén Claro, lee. e aí era onde me refería tamén ao tema do arbitraxe, non? Que debía ser tamén un método claro. Nos arbitraxes sempre hai unha parte que pode estar asesorada, que debe estar asesorada seguramente, e a outra que tamén pode estar asesorada. E logo hai unha persona que opera como árbitro. Eu teño máis experiencia, naturalmente, nos arbitraxes a nivel laboral, pero creo que en todos os casos é así. Cando hai un árbitro, pois é alguén, ou un tribunal de arbitraxe, que son máis de un, que logo se pronuncia sobre algo no que hai diferencia. Eu estou totalmente convencido de que eso non se lles explicou aos das preferentes.
claridade. Introducía o tema das mobilizacións dos afectados polas preferentes para falar precisamente desas accións de protesta que están a levar a cabo, porque tamén hai voces críticas cara a esas protestas, mesmo hai quen di que en algunhas delas hai infiltrados radicais que non teñen nada que ver con este asunto. Bueno, que vos parece un pouco esas críticas que están a xurdir tamén, eses chamamentos a que ninguén pode tomar a xustiza pola man, como dicía hoxe Pedro Puy, tamén o presidente da Xunta apuntaba algo hai uns días un pouco na mesma liña, e logo relacionamos eso con outras movilizacións que se están a levar a cabo, pero empezando un pouco por estas, que vos parecen? Estivemos vendo imaxes así tamén chamativas, os concelleiros saltando pola ventana en Ponteareas, por exemplo, tamén aquí incidentes no pleno do Parlamento Galego, o pasado mes de decembro. A ver, Daniel. Sí, la verdad es que es muy difícil conciliar las dos posturas en el sentido de, vamos a llamarle, con todo el respeto del mundo, indignados, que no son indignados de ayer, sino que es un procedimiento que viene alargándose en el tiempo. Es decir, también las movilizaciones y las protestas ante instituciones no es de un día para otro, sino yo creo que es como consecuencia de una desesperación al ver que día tras día no se aporta una solución. Digo que es difícil conciliar eso con el funcionamiento normal de las instituciones, que es lo que no se puede ver, y ya no digamos la inviolabilidad del domicilio y la falta de respeto a la propia persona, ya sean diputados, no diputados, ya sean políticos, no políticos, eso evidentemente debería quedar a salvo. Pero sí, en el funcionamiento normal de las instituciones que se ve afectado, es difícil conciliar o ser capaces de entender que esa protesta, esa reivindicación, ese cansancio que existe en la gente que está afectada por los preferentes es casi como el último grito, es la forma en la cual una persona puede hacerse ver la desesperación a la que llega, pues evidentemente uno acude a aquellos sitios en donde los altavoces sean más extensos, ¿no? Y en el Parlamento de Galicia lo hemos visto, en los ayuntamientos los hemos visto, se buscan aquellas zonas, aquellos sitios, aquellas instituciones en los cuales la repercusión sea más grande. Pero insisto, yo creo que esto no se está produciendo de un día para otro, sino es consecuencia de todo ese desgaste que está sufriendo toda esta gente, ¿no? Xe María e Pepe, que pensades? Sí, eu sobre todo entendo que aos domicilios particulares que non se debe ir en ningún caso, porque, aínda que teña algunha culpabilidade ou responsabilidade, os domicilios, sempre ten que ser un recinto de intimidade e onde está, non só a persona que pode presuntamente ter a culpa de algo, senón que está a súa familia, veciños, etcétera, non? E no caso ante institucións, sempre son partidario de que se poden realizar protestas ou manifestacións cívicas. Onde está o límite? Por suposto, en non utilizar ningunha violencia ou en paralizar a actividade normal das institucións ou tamén das organizacións que forman parte da democracia. Por lo tanto, aínda entendendo o enfado, e aquí me parece que sí que todos temos que ser moi claros e eu diría que hasta didácticos. Hai que distinguir protestas, todo o enérxicas que se queira, pero non chegando, desde logo, a estes límites. Estou completamente de acordo, non o podo decir mellor que ti, Xan. A protesta é legítima, pero hai que respetar as institucións que son institucións democráticas, elegidas por nós, por todo o povo. Para mí non é de recibo reventar un pleno municipal ou reventar un pleno do Parlamento de Galicia, por moi legítima que sexa a protesta. Hai outros cauces e seguramente eso deslegitima a aqueles que protestan, quítalles parte da razón ou gran parte da razón que tiñan. E, por suposto, o acoso aos domicilios particulares de políticos ou representantes públicos, do que sexa, para min é un acto de cale borroca. É terrorismo de baixa intensidade, se queremos, pero terrorismo, ao fin e ao cabo, desde o meu punto de vista. Eso é completamente intolerable. E esa espiral non sabemos a onde nos leva. A iso quería ir eu, non sei se credes que pode existir o perigo de que se xeralicen este tipo de protestas ante os domicilios de políticos, por exemplo, ou dos seus centros de traballo, pero sobre todo ante domicilios. Pasaba estes días con Esteban González Pons, que non estaba, por certo, na súa casa, pero sí estaba a súa familia, e os convocantes da protesta era a Asociación de Afectados pola Hipoteca, que precisamente a delegada do Goberno de Madrid relacionaba tamén con cale borroca, non? Unhas declaracións moi polémicas. Está aí enriba da mesa ese perigo de que se xeralicen tendo en conta o mal que están as cousas?
E sería isto un paso atrás, algo que temos que evitar. Nuestro propio sistema establece los mecanismos de defensa o de enjuiciamiento de aquellas personas que sean susceptibles de ser responsables de una actividad ilícita. Es decir, y no quiero particularizar en el señor González Pons, pero ha sido la polémica la semana pasada, si se puede entender que el señor González Pons es responsable de algún tipo de acto ilícito, nuestro propio sistema, mejor que peor, establece los mecanismos para que esa persona sea enjuiciada, con todas las garantías, evidentemente. En el momento en que nos saltamos esas garantías, en el momento que cruzamos la frontera de la inviolabilidad de la persona, de la defensa de la persona, evidentemente vamos mal, como diríamos mal. Es decir, hay fronteras que no se pueden pasar, y esa es unha. E de acordo xa María, claro, polo que apuntabas. Sí, eu só quero engadir... Se está poñendo moi de moda, isto dos scratches, que sí, unha palabra que imos escoitar moito. No, eu só quero engadir unha cousa. A mí me parece que a veces hai unha irresponsabilidade porque os que teñen algunha representación política, eu vexo moi ben que apoyen ao das preferentes ou a calquer outro e que teñan a súa propia posición. Pero hai que ser moi cuidadosos cando parece que podemos ver con vos ollos como van ao domicilio dos outros ou tal, porque mañán pode ser a nós mesmos. E coñecemos etapa na historias dos países onde se estaba producindo así e despois acababan dándose conta deso. Eu creo que tamén hai que ser prudente tamén na alusión tamén aos infiltrados. Esa é outra parte da cuestión. Eu pediría un pouco máis de prudencia a todos a hora de manifestarse, porque, cuidado, non digo que este en peligro o sistema democrático, pero si está en peligro un deterioro, seguramente, sempre está aí á porta, pois un posible deterioro importante que xa se está producindo e que, por desgracia, pode deteriorarse máis se sigue na mesma línea. Está en peligro o deterioro da convivencia. A convivencia armónica entre ciudadanos que teñen reivindicacións. Todos temos cantidad de reivindicacións, pero se todos os que teñen algunha débeda a cobrar a administración ou ao veciño do lado utilizan este mismo método, aquí sería imposible convivir, non? E a convivencia é un dos dons que debemos apreciar ata o extremo de defendelo con todas as forzas, non? E isto eu creo que entramos nunha vía moi peligrosa, sobre todo se hai voces, como apuntabas, ou se hai algunhas xentes que veladamente apoian de algún xeito este tipo de protesta e este tipo de caleborroca. Bueno, pois aí de acordo todos na mesa, nos imos facer unha pequena pausa agora para a publicidade, collemos folgos, á volta, outros asuntos de actualidade, imos xa co tema dos ERE fraudulento de Andalucía.